Que tal? Boas tardes. Os continuos temporais e a falta de mantemento están multiplicando as queixas sobre o estado das estradas. Esta mesma mañá, unha protesta en Lugo puño foco no estado de abandono da Nacional 540, que une Lugo e Ourense. As fochancas tamén puxeron á vista o estado de outras vías, como a Nacional 550. Nós esquivamos os baches fácil porque vamos normalmente pola orilla, pero os coches ao intentar esquivar os coches ponente máis en perigo. Claro, tens que andar con moito máis cuidado e se colles un bache deso, pois reventas todo. E hoxe celebrase o sábado de Entroido, xa entramos nas datas fortes destas festas. En Cobres, en Vilaboa, na provincia de Pontevedra, o sábado comezou coas madamas e os galáns bailando polas rúas, unha tradición que se celebra dende hai 3 séculos e parece que o relevo xeracional está garantido. Pois o Entroido é un sentimento, ilusión e un orgullo. Para min é como unha gran familia, ao final estamos 4 días xuntos, pasando ben, e levámonos todos super ben. A verdad, maiores coidan de pequenos coidan de maiores tamén. E se hai un lugar onde o Entroido se vive con intensidade, ese é a provincia de Ourense, sobre todo ese triángulo máxico formado por Verín, Laza e Xinzo. Xoel Rodríguez. Sí, precisamente o de Xinzo de Limia pasa por ser un dos entroidos de maior antigüidade e tamén tradición do noso país, que dende o pasado 24 de xaneiro co tradicional petardazo por aquí pasaron milleiros de persoas asistentes que este sábado do Entroido teñan aquí as charangas como principais protagonistas. E a maiores do Entroido se celebrase San Valentín, o Día dos Namorados, un dos días fortes de moitos negocios, entre eles as florerías. Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, hoxe as florerías son un ir e vir de xente na procura do mellor agasallo para os seus namorados e namoradas, agasallos en forma de ramo de flores que sempre son un éxito asegurado. Nuns minutos neste Galicia Noticias vemos cales son as máis demandadas para regalar neste día de San Valentín. Empezamos polo repaso ao estado das estradas. Os que conducen pola Nacional que vai da Coruña a Tui, a Nacional 550, queixanse do mal estado do firme en varias zonas, por exemplo, a altura de Oroso e de Ordes. As choivas destes últimos meses e o tráfico denso, sobre todo de camións pesados, desfixeron os parches que tapaban as fochancas. É unha nacional, unha estrada que soporta unha gran densidade de tráfico, pero polo seu estado de conservación non o parece. Non parece unha nacional, efectivamente. Creo que deberían de botar un poquinho de man desto. Nos levamos máis de ano e medio reclamándolle á Delegación do Goberno e ao Ministerio que ten necesidade dunha reparación urxente. A carretera nacional 550, o seu paso por Oroso, está nunhas condicións malísimas. É verdade que o tramo urbano se arreglou o ano pasado, pero que Oroso de Ixebre e Trasmonte presentan unha deficiencia máis que evidente. Tamén o alcalde de Ordes se sumou a esta petición e a resposta foi a mesma. A resposta é que, que se fará cando haxa orzamento. Entre mentres, a Nacional 550 pide a gritos unha reparación integral. Con 180 kilómetros de percorrido é a que vertebra o eixo atlántico. Hai tramos en que a seguridade se ve comprometida polas dimensións das fochancas. Estropean os coches, en fin, as suspensións, os coches, todo. Tembra a casa cando pasan os camións grandes. Todo para finxa, camións pesados e iso, e teñen isto feito un desastre. Os conductores o que intentan é esquivar eses baches, eses socavóns, entón o que se arriman é a área de servicio e as casas. E a verdade é que están desprendéndose cachos de asfalto importantes, non estamos falando dun bache convencional, senón de socavóns auténticos. Que veñan nos a arreglar, por favor, porque estamos perdidos con moito medo. Con moito medo. Un perigo constante, como definen os condutores que circulan pola Nacional 540, vía que une Lugo con Ourense e que presenta signos evidentes dun deterioro gravísimo, segundo nos contaron esta mañá os centos que se concentraron na parroquia de Calde, a saída de Lugo, para protestar polo estado dunha estrada na que hai numerosos accidentes, en na que aínda a finais de decembro morreron 2 persoas. Veciños e usuarios cortaron a estrada durante uns 15 minutos. Leva uns anos de abandono total, porque o único que fan é tapar un pouco as fochancas, pero o firme está totalmente degradado, que pon en risco a vida das persoas cada día que pasan e circulan por ela. Vemos como todos os días vemos vehículos no arcén con rodas reventadas. No mes de decembro, de feito, houve
no quilómetro 1.200 houve 2 falecidos. Que aquí se están producindo unha media de 10-15 atestados ao día, non? E a situación é absolutamente inaceptable. Non podemos permitir que se poña en perigo pois, a seguridade dos veciños. Outra vía en que os condutores reclaman unha intervención urxente é a nacional que atravesa o centro urbano da Estrada, na comarca do Deza. Eso parece unha corredoira en vez de parece unha carretera. Está todo cheo de fuchancas, está todo feito unha desgracia. Bachían de vez en cando, pero que a chuvia non para, a arena, non para. Os veciños da Estrada están fartos de remendos e é que a Nacional 640 semella un campo minado con fochancas que ás veces custa sortear. Ya hace tiempo que está mal, pero con estas lluvias está mucho peor, se puso peor. Nunca vin esta carretera tan mal. Pero aquí hai unha cousa que, por exemplo, aquí no medio da estrada hai moito tráfico. Unha bella demanda do Concello é facer unha variante que desvíe do centro urbano os máis de 5.000 vehículos que o transitan cada día. Facías por aquí un bulevar, mellorabas as aceras, isto ganaba moito. Debe ser dos poucos cascos urbanos de máis de 20.000 habitantes, de concellos de máis de 20.000 habitantes de España que están atravesados por unha vía nacional sin unha variante. O ano pasado fixéronse neste tramo pequenas intervencións que para a veciñanza foron insuficientes. Aplaudimos no seu momento dentro do goberno municipal que se fixeran estes arranxos para que se teñen que seguir facendo. En xeral, todas as vías están afectadas polas choivas deste inverno, pero cando se trata de tramos de moita intensidade de tráfico, o problema agrávase. Van a facer que as administracións teñamos que arrimar moito o ombro para mellorar a seguridade e mellorar a capa de rodadura de todas as estradas, pero a Nacional 640 chove sobre mollada. Xa estaban moi mal estado e fai que pois as chuvias destes últimos meses que fagan que a seguridade por esta estrada e en particular no Concello da Estrada sexa un auténtico perigo. Tamén na Estrada, un veciño denunciou que lle guindaron unha pedra de 6 kilos sobre o coche dende unha ponte. Ocorreu ás 5:30 da mañá de onte, sendo conducía entre a Estrada e Pontevea, cando sentiu un forte impacto que o sorprendeu. Non sufriu feridas e puido parar o coche. Coa lanterna do móvil descubriu que se trataba dunha pedra que logo pesou na casa. Polo aspecto que ten, está convencido de que non se desprendeu da ponte, senón que alguén a tirou. O que fixo isto non está ben da cabeza, iso está claro. Tiña moi mala intención. Primeiro non é unha pedriña, non é un pedrusco que asusta, e tiña moi mala intención. Sí que me gustaría que o cazaran. Non por min, xa, que a mí non me pasou nada, senón pois, mañán podenllo facer a outro. En Camariñas, a pasada noite ardeu case por completo unha lancha no Peirao. Era unha embarcación de 10 metros de eslora fabricada en fibra de carbono, valorada en máis de 60.000 euros. Sospeitase que o lume foi intencionado ao atopar os equipos de extinción restos de combustible no interior da lancha. Un home faleceu esta mañá en Soutomaior nun accidente mentres talaba unha árbore. O home tiña 56 anos e era veciño de Redondela. Segundo informa a Axencia Galega de Emerxencias, o home estaba a usar un guindastre para controlar a caída dunha árbore que estaba a cortar, pero caeulle enriba. Foron os servizos de urxencias sanitarias os que deron o aviso do suceso. En este punto botamos unha ollada a como está o día a través das cámaras das nosas páxinas gay24.gal. Empezamos en Vigo, onde xa se notan os efectos do anticiclón que hoxe nos trae unha tregua pequena no tren de borrascas no que nos atopamos inmersos. Xornada solleira tamén en Sanxenxo, aínda que coas baixas presións tamén chegou unha baixada das temperaturas. Seguimos nas Rías Baixas, visitamos o Grove, onde tamén gozan de bo tempo. E xornada de respiro tamén no norte, son imaxes en directo da cidade da Coruña. O mar está revolto, de feito hai aviso amarelo por ondas de 4 a 5 metros en todo o litoral norte de Galicia e tamén na Costa da Morte. E rematamos no Cebreiro, onde a baixada das temperaturas mantén esta imaxe branca. A cota de neve descende hoxe na montaña de Lugo e de Ourense ata os 900 metros. Hoxe no Cebreiro non subirán dos 2 graus. E hoxe, 14 de febreiro, celébrase San Valentín, o Día dos Namorados, unha das datas fortes para moitos negocios, entre eles as florerías. Alejandro Álvarez.
Sí, efectivamente, hoxe as florarías son un ir e vir de xente e xa podedes comprobar tras de min, aínda quedan algunhas para os máis rezagados. Acompáñanos neste momento Elena Naveiras, ela é a dona desta floraría onde estamos aquí na Coruña. Elena, moi bons días, graciñas por atendernos. Bueno, hoxe é un día importante para vos, para o voso sector, non? Sí, moito. Celébrase o amor e agasallanse flores. E ademais, bueno, é un día de moita caixa para vos, non? Sí, toda a semana, onte, hoxe, pero sí, hoxe é o día máis importante de todos. Diríasme antes que xa, dende ben cediño, xa había xente na procura das mellores flores, non? Sí, debe de ser porque primeiro celebran o amor e despois o entroido. Hoxe foron máis madrugadores que outros anos. Pero sí que me dicías que, bueno, ao longo de onte pola tarde, pola mañá tamén, e aínda queda moito día por diante, non? Sí, pero bueno, nós xa, porque logo tamén hai que celebrar o entroido, entón logo pechamos e vamos celebrar. Moi ben. E cales son esas flores máis demandadas no día de hoxe? As rosas vermellas e os tulipáns, pero bueno, nós intentámoslo facer así un pouco diferente e facer o que facemos sempre, que un pouco de todo, sí. As rosas vermellas son un clásico que non pasa de moda. Pois, Elena, moitísimas grazas por atendernos, pois xa vedes, un bo agasallo para este día son as flores, pero ollo, porque o amor hai que coidalo os 365 días. Grazas, Alejandro. E a maiores do Día dos Namorados, hoxe sábado de Entroido, que en Ourense se celebra con especial intensidade, mirando pro ceo e agardando que permita que os grandes días en Laza, en Xinzo, en Verín e en Viana non se estraguen. E que, Alberto, con que ganas se celebra o Entroido en toda a provincia? E que prácticamente non hai concello ni lugar pequeno que non celebre esta fin de semana os días grandes do Entroido na provincia de Ourense. Este ano con un condicionante importante, o meteorolóxico, agardando por unha tregua que permita peliqueiros, cigarróns, pantallas, felos, follateiras bonitas ou a infinidade de persoeiros que enchen a provincia correr o Entroido. Na cidade o desfile de carrozas será o domingo pola tarde. En Laza o estreo dos peliqueiros de o reparto de Vica. En Xinzo compártesas acompañando a pantallas e sen esquecer a parte gastronómica, con festa da Androlla en Viana do Bolo e do Cabrito en Vilariño de Conso. Bo proveito e bo Entroido para todos. Grazas, Alberto. E precisamente imos ir en directo ata un deses puntos que mencionaba o noso compañeiro. Trasladámonos ata Xinzo, onde hoxe os protagonistas son as charangas. Xoel Rodríguez. Dende logo, Chus, porque dende as 12 deste mediodía e ata ben entrada a madrugada, alrededor das 3, as charangas van a animar as rúas desta vila ourensá. Vai estar tamén moi animada a xornada, sobre todo pola xente que está disfrazada e que acode de distintos puntos de toda a xeografía. Nos estamos con Rosa, por exemplo, en Adela. Contanos de que vas disfrazada, en primeiro lugar. Pois mira, vou disfrazada de esquimal, a miña filla de dinosaurio e os meus primos de ratos. Vos sodes de aquí, de Xinzo, non? A ver, vivimos en Xinzo, pero somos de Ordes, do Concello de Reire de Veiga. Entendo que vides en grupo para a ocasión. Sí, claro, sí. Aproveitando tamén o bon tempo, hoxe, non? A ver, hoxe parece que dá tregua, entón hoxe hai que aproveitar o día inteiro e mañá se chove quedar na casa. Cal é o plan para esta tarde, tamén para a noite, se pode contar? Pois mira, ahora por a mañá, estuvemos toda a mañá aquí, levamos desde as 11, e logo vamos ir aos viños a comer, e ao acabar de comer nos viños volvemos para aquí hasta a noite. Hasta a noite xa nos vamos para casa. A disfrutar entón, Rosa, con amigos, con familia, centos de persoas, como dicimos, que veñen ata Xinzo e ata outros puntos desta provincia para gozar do seu entroido. Grazas, Xoel. E máis Entroido, 9 folións nas cita hoxe en Chandrexa de Queixa, no que é o día grande do Entroido neste concello do Macizo Central ourensán. Aos anfitrións sumáronse folios de Tribes, Castro Caldelas, a Veiga e tamén da comarca de Valdeorras. Chegaron ata Chandrexa desafiando o frío e a neve coa que amenceu hoxe a alta montaña ourensá. Combaten o frío a golpe de bombos e aixadas. Outro entroido tradicional é o de Cobres, en Vilaboa, na provincia de Pontevedra, comezou este sábado coas madamas e os galáns bailando polas rúas. As celebracións rematan o martes, o día grande deste entroido. Máis dun 100 de persoas percorren as rúas das parroquias de Cobres desde primeira hora da mañá. Son os bailaríns e os músicos que manteñen vivo este entroido peculiar.
Os personaxes principais van a cara descoberta e presumen da beleza dos seus traxes, sobre todo as madamas, aunque só os sombreiros poidan pesar entre 4 e 6 kilos. Pois ahora mismo tardo 45 minutos para vestirme, pero para facer o traxe, igual si queres empezar a bailar para un entroido, tens que empezar o ano antes, a coser todo. Bueno, a ver, todo é práctica. Acostumbraste cos días, ao final tamén están feitos a túa cabeza, entón... Ahora que parou de chover, pois ir empezando, ir chamando ás casas pois que salgan afora a vernos, botalle os bailes e onde nos abran para tomarlle unha fechiña, pois parar tamén. O entroido aquí en Vilaboa está documentado desde o século XVIII, non parou nunca e é algo que se espera todo o ano con moita ansia. Gústame velo, pero bueno, non participo moito nel, non... Pero bueno, é unha tradición do pueblo que, bueno, está ben. A min gústame que os haixa tamén. Pois para min é como unha gran familia, ao final estamos 4 días xuntos, pasando ben, e levámonos todos super ben. A verdad, maiores coidan de pequenos e pequenos coidan de maiores tamén. O entroido é un sentimento, ilusión e un orgullo. Desde hoxe ata o martes, que é o día principal coa corrida do galo, son 4 xornadas intensas na que os danzaríns e os músicos só paran para comer. O remate de cada día, festa na carpa e baile con orquestra. A todo o mundo que queira vir, pois é ben recibido, sempre sabendo a donde se ven. Porque estes traxes, por exemplo, estes ou calquera outro traxe dos entroidos, son moi laboriosos facelos, teñen un valor sentimental moi importante e creemos que toda persona que veña, non só este entroido, sino calquera dos outros, ten que saber a donde vai. Un dos platos máis singulares da gastronomía luguesa é o caldo de osos, unha receita tradicional moi vinculada ao rural galego que se pode degustar durante toda a fin de semana no concello de Taboada, Noelia. É a especialidade deste municipio da cociña do concello lugués. Esta sopa elaborada con garbanzos e soá é un plato de orixe humilde, pero cheo de sabor e historia. Unha receita vinculada á cociña de aproveitamento a que se lle rende homenaxe desde hai 35 anos nesta festa popular na que tamén se pon en valor a música, a cultura e as tradicións locais. Por iso, hoxe, a festa arranca coa preestrea do documental sobre as galletas de Xián, un doce local tamén con moita historia, máis de 100 anos levan elaborando neste municipio este postre. Hoxe, un produto gourmet que conserva o seu sabor e tamén a súa produción artesanal. E nas Pontes, o entroido ben marcado pola celebración da súa popular Feira do Grelo, que xa cumpre 45 edicións. Aínda que o día grande mañá, hoxe, moita xente xa mercou os grelos. Tamén puideron ver en acción a freixoeira, que non parou de preparar freixós toda a mañá. O mercado de artesanía de produtos de tempada e a exposición de razas autóctonas complementan o programa da feira. Bueno, kilos moitos. Uns 250 cada... O sea, hoxe, entre hoxe e mañán. Moita auga, moita seraiva, xa contábase se cadra con máis produción, ao final sí que vai habendo, pero bueno. Cozolacón, e botelo, e chorizos, e unha patiña, un pouco de morro, algo de todo. E teñen que son da montaña, e canto máis da montaña son, millores son. E precisamente o grelo en dos grandes reclamos dos mercados nesta época, pero por mor das borrascas, os feirantes levan semanas montando os postos case en balde. Hoxe volveu a clientela, polo menos a aprovisionarse de materia prima para os cocidos do entroido. Xa o mes de xaneiro é cativo de por sí para os comerciantes, e cando veñen semanas de auga e vento como as deste ano, é difícil resistilo, aínda máis se non se traballa o enxoito. Moi mal. E incluso a xente non se vía, a mercancía tuvo que ir de volta, estropeouse. Vento e chuvia, ainda non fixera vento, ainda puñías, pero así a chover. E vender, vendemos, puxemos sempre, pero para vender é moi incómodo, é molladuras, toldos rotos, así cousas. A verdade é que é fatal, xa polo propio puesto que non leva vento e todo, xa a xente tampouco sale, teñe medo ao tempo e a verdade é que non se pode traballar. Unha tromba de ajo e vento, aquelo eu non sei que foi. E levantounos os ferros todos e retorceunos para atrás,
a verdade é que non romperon, nin amolou a ninguén, non fastidiou a ninguén, pero levas un susto, a verdade é que sí. A clientela fiel foi quen aguantou os mercados deste inverno. Porque nos queixámonos moito, pero ao final nos, a ver, polo menos nolas dúas non traballamos o aire, sabes? A ver, eles, eso, fan o esforzo de cultivar, de vir, os mércores a Pobra, os sábados aquí, eu que sei, pois tamén hai que... É moito máis cómodo seguramente ir ao súper, pero nin é a mesma calidade, nin estás axudando a quen hai que axudar. Que chova, que vente, eu ben, se chove moito e vente moito, o meu home deixa o coche aí e a min deixame solta por aquí. E esta raiola doxe cambioulle o humor, a afluencia e as compras. A mes xa trouxemos un poquinho máis de mercancía, esperamos que sea boa, verdad? Porque a xente cando normalmente fai bo, cando hai moito días malos, sole vir máis. Vamos aproveitar este día que está bo e seguramente hoxe vendamos mellor. Se non salen hoxe, que mira, depois de tanto, levamos meses a chover. Se hoxe non salen, pobre de quen. Hoxe esperemos, é a fecha que é, esperemos tamén que teñamos a influencia de xente para vendernos o que non vendemos os outros fins de semana. Pero na boca de todos está a ver o que dura. Xa ben saberán moitos de vostedes que as articulacións non lles vai moi ben a humidade. Entenderán, pois, que con este panorama a metade dos galegos anden ou andemos queixándonos dos osos. Nesta época, e coa que está a caer, non é de extrañar que medren as consultas de reumatoloxía. Na articulación nos temos unha telilla aí que se chama cartílago, e esa telilla, ese cartílago, pois ten pouca capacidade de regenerarse frente á humedade e frente ao frío. Faise con máis síntomas, faise como máis irritable, como se estuvera máis incómodo. E iso fai que nos doia, e iso fai que nos bloquee, que nos volva rígidos, que nos deixe presos, nunha palabra. E con o noso clima, os galegos sabemos moito diso. Sí que afecta, sí, afecta un montón. Si no es el codo, son las rodillas o las columnas. Dende logo que xe máis cando un é vello. Mal. E así podeche contestar, moi mal. Moi mal. Eu teño moita artrosis e moita osteoporosis. E claro, ca humedad, máis. Pero non, compensa mellor vivir aquí aínda que haya dolores articulares, eu creo. Problemas que se van agudizando coa madurez. Bueno, con que humedad, canto máis vello, máis fodido. Si fora unha chavala, estaba como Dios. Para calmar os síntomas, calor, exercicio para tonificar a musculatura e medicación se non queda outra. Hai que afrontalo, abrigarse fora. Non queda outra cosa, estamos en Galicia e se queremos verde temos que ter agua, pero non tanta. E podemos combatir, non sei, dicen que el colágeno... Os calmantes, claro, non hai outro remedio. Que afecta ao corpo está claro, o que xa non é tan certo é que as molestias articulares sirvan para predicir os cambios de tempo. Iso ocurre e hai pacientes que o notan, iso é verdad, iso é unha verdad que está aí. Demostrar eso científicamente para que nos, con método científico, podamos publicalo nunha revista, bueno, eso non somos capaces. Bueno, eu se vai cambiar o tempo non o sei, pero sí que é certo que cando cambia, despois, a maioría das veces sí. Cando era máis novo non tanto, ora xa empeza... Non lle facíamos moito caso, pero a medida que vas cumplindo anos daste conta que hai cousas que sí que son certas. E cando hai niebla, máis. Van a fichar, os da EMET van a fichar, porque acerta máis que eles, probablemente. A niebla... Os caudais que levan os ríos galegos moi por riba do habitual afectan os ecosistemas fluviais. En apenas un mes comeza a temporada de pesca, que estará, sen dúbida, condicionada por esta circunstancia. O incremento do caudal, a maior turbidez da auga e a forza das correntes están a alterar o equilibrio dos ecosistemas fluviais. As choivas das últimas semanas provocaron que moitos ríos galegos presenten niveis moi superiores aos habituais nesta época do ano. O Avia, o Miño, o río Arnolla e mesmo o Arenteiro van demasiado crecidos. De feito, xa se desbordaron por fora moitas veces e van bastantes cheos e cheos de maleza e de troncos, claro. Os expertos alertan de que máis auga non sempre é positiva nesta época. É a subida de caudales
é moi importante para a limpeza dos ríos. O que pasa é que, bueno, neste caso veo un pouquiño tarde, era máis conveniente que viñera máis pronto. Chovera entre noviembre, principios de diciembre, e, por exemplo, agora en febreiro, por aí. Bueno, se chovera en enero, que chovera máis ou menos normal, pero non como está facendo. Cando os ríos baixan tan fortes durante períodos prolongados prodúcense cambios importantes no fondo e nas marxes, con arrastres de sedimentos e perda de zonas de refuxio para os peixes. Desove normalmente entre diciembre e enero, bueno, a veces pode ser en febreiro, pero o problema está que desoban e despois o río con estas tormentas arrastra lodo e pedras e de todo eso, e onde está o huevo pousado na freza, pois estropeou. Para a reprodución da troita, o que máis se bota de menos non é a crecida do río, senón as presas do regadío. Iso mantiña un nivel de agua permanente prácticamente durante todo o ano. Entón, cando era a época de desove, a troita iba a desovar. Tiña unha ventaxa moi grande despois que ese alavín xa se iba metendo nas pozas fondas, no que eran as presas. Entón, aí estaba moito máis libre de depredadores. As enchentas tamén preocupa aos pescadores deportivos que observan como o estado dos ríos pode condicionar o inicio da próxima temporada. Chove moito, sube moito caudal, normalmente suspenden os campeonatos porque é un riesgo que che marche alguén polo río abaixo. Entón sería bo que non houbera moito caudal de río. Ríos cheos de auga e esperemos tamén de troitas. O primeiro campeonato de pesca será o 28 de febreiro e a pesca deportiva comezará o 16 de marzo. Ben, así acabamos. De seguido chegan xa os nosos compañeiros e compañeiras do Telexornal. Antes quedan con Noelia Rodríguez e a información do tempo. Ola, moi boas. O anticiclón achegouse a Galicia, pero será unhas horas nada máis as que notaremos os seus beneficios. De feito, nas primeiras horas da mañá ainda tivemos algunha precipitación empurrada polo vento do norte. Un anticiclón que se achegou pola marxe máis occidental peninsular, porque en puntos do Mediterráneo temos a 15ª borrasca de grande impacto da temporada, Oriana, deixando unha situación moi complicada en todo este sector peninsular. Aquí o anticiclón rompe a seira de temporais, pero non rompe de todo con esa acción das borrascas atlánticas, quere decir que aínda deixarán a súa pegada de cara aos próximos días. Pero de momento vamos gozar desta situación de tempo seco con alternancia de nubes e claros en todo o territorio, nubes que van a ser máis mestas, sobre todo nas comarcas occidentais da provincia da Coruña, onde o ceo pode estar máis toldado, pero xa non agardamos durante a tarde tampouco esas precipitacións. E as temperaturas hoxe non mudan demasiado, valores máximos que estarán entre os 11 de Santiago ata os 14, por exemplo, que van a marcar os termómetros en Vigo ou en Pontevedra. Tocarán teito esas temperaturas nos 14 graus, tamén en Redondela será o valor máximo que esperamos para este xornada de sábado de Entroido. O norte teremos en Ribadeo 11, Malpica 13, en áreas centrais de Galicia, pois 9 en Portomarín ou 10 en Lalín, en puntos de montaña como en Pedrafita do Cebreiro, unha Fonsagrada en torno aos 4 graus. Veremos como ese anticiclón volve a baixar en latitude e, polo tanto, as borrascas que van a circular de oeste cara ao leste máis ao norte van a ir tamén marcando a tendencia meteorolóxica de cara aos próximos días. Como? Pois fíxense, con ese anticiclón tan ao sur e as borrascas polo norte temos vento do oeste. Que quere decir? Que este vento do oeste vai a traer humidade a Galicia, vai a traela dentro do Atlántico, pero é que a vez vai a enganchar o sistema frontal da borrasca que vai a estar ao oeste das Illas Británicas durante a xornada do domingo e adentrará de norte cara ao sur as chuvieiras. Aínda agardamos que durante a xornada do luns as precipitacións sexan persistentes, contra a tarde irían un pouquiño a menos, porque na xornada do mércores de novo ese anticiclón vai a afastarse un pouquiño cara a zonas do sureste peninsular, permitindo que esta fronte pois volva a traer precipitación a Galicia. Imos ver isto todo traducido nos nosos mapas e comezamos precisamente pola xornada do domingo. Comezaremos o día moi murcho en toda Galicia. Que quere decir isto? Pois con moitas nubes de encapotado e especialmente con precipitacións en áreas occidentais. Un vento do suroeste que soprará bastante intenso. E de feito, contra o final do día agardamos aviso amarelo en puntos da costa. Recuperaremos de novo os avisos no litoral. Ascenso das temperaturas mínimas, as máximas teremos esas máximas subindo, especialmente en zonas do norte, e como decíamos, na segunda metade do día contra ao serán agardamos
agardamos que as precipitacións se vayan generalizando de norte cara ao sur, onde tardará máis ou onde aguantará máis o día en áreas do sureste de Lugo e tamén no suroeste de Ourense. E na mañá do luns será bastante chuviosa en toda Galicia, as precipitacións máis persistentes, vento do suroeste, volverían a ascender os valores mínimos, as máximas agardamos tamén con lixeiros ascensos nunha xornada en que as precipitacións van a quedar moito máis centralizadas na segunda metade do día na marxe máis occidental, na fachada atlántica, no resto nubes que non deixarían precipitacións e o martes teríamos de novo esa situación intermedia entre altas e baixas presións con vento do suroeste, ambiente máis murcho e húmido, sobre todo en áreas occidentais, no resto ambiente nubrado e no norte, na Mariña ou en Ortegal, ese ambiente con nubes que mesmo poderían deixar ver o sol e pola tarde con apertura de claros tamén en áreas orientais da comunidade, mentres que en puntos máis do oeste as precipitacións aínda pode ser unha constante empurradas polo vento, sobre todo suroeste. Polo tanto, na xornada de hoxe vai a ser unha melloría que vai a durar tan só eso, hoxe por un día.